noticias de relevancia, noticias de importancia que na televisión galega que se ocultan por completo, iso hai que saber pois tamén os cambios que houve a raíz das persoas que interveñen nos distintos programacións, a verdade. Pero a mí o que me interesa é centrarme neste momento concreto. O que é evidente que nun momento concreto onde, pois, claro, dentro dun ano vai haber eleccións, é justamente as cidades e a contorna das cidades quedan sin o espazo justamente de información local. Eu non sei, se realmente nas cidades pois houvese outros gobernos, igual resulta que isto non tiña tanta importancia ou tanta relevancia. Aquí o problema é conseguimos que estas persoas que teñen unha referencia de cales son os lugares e os momentos en que se producen os debates, e esta xente agora cortamos esas referencias e cortamos esas referencias ademais en galego. E logo, a respecto dos minutos, claro, poden poñer, o mellor do que se trate de poñer 100 minutos ou todos os minutos do día a repetir un eslogan, igual ese é o esquema. O problema non é cuantitativo, é cualitativo.